Os atletas ribeirenses poderán ao fin adestrar a cuberto. A capital Barbanzá será unha das localidades galegas na que a Xunta, a través da Secretaría Xeral para o Deporte, construirá un módulo cuberto. Segundo o alcalde Manuel Ruiz, a nova edificación virá dar resposta a unha bella aspiración dos atletas do municipio, en especial da atleta máis laureada ca que conta Ribeira, como é o caso de Ana Peleteiro. E ademais é unha bella demanda da nosa mellora embaixadora e da nosa mellora deportista, non? Ana Peleteiro todavía está nunha edad incipiente para o atletismo, con 25 anos, si todas as cousas van como debían ir, vamos a ter deportista de élite pola próxima década, e aparte de esa necesidade que xa tiñamos como pobo con o noso deportista, dotarlle a Ana de unhas condicións axeitadas para que poda entrenar aquí nas largas estancias que ten no Concello, eu creo que era algo imprescindible. A Xunta foi consciente delo. Pero non só iso. Segundo o rexedor, o novo módulo servirá tamén para poder acoller un centro de tecnificación de taekwondo. Xa non só sería para esa persona que o poderá utilizar, pois 2 meses ao ano, senón para os que utilizan 12 meses ao ano, que son todos os deportistas e atletas de Ribeira, aparte de que se leva un módulo de tecnificación que temos pensado pois para o que son os deportes de combate. En concreto temos moi avanzado o cerrar do que poda ser un centro de tecnificación de taekwondo, e polo tanto é unha infraestructura que vai a servir para os nosos máximos exponentes en deporte, o atletismo e, por outro lado, o taekwondo, ca cantidad de reconocimientos nacionales e internacionales que ten. No último pleno, a Corporación Municipal xa deu a súa ratificación a un expediente decreto extraordinario que permitirá a formalización do convenio coa Xunta para a construcción do novo módulo. Un edificio cun orzamento de 1 millón de euros, dos que o Concello deberá aportar ao redor duns 400.000. Me parece moi ben que a Xunta pense en Ribeira para poñer o módulo